Aínda que os traballos de mellora da Casa de Cultura xa se iniciaran hai uns días, na xornada de hoxe tiveron un avance importante coa demolición da totalidade da bella estrutura. Para comprobar a marcha das obras, unha delegación encabezada polo delegado do Goberno, Pedro Blanco, e o alcalde, Xosé Ramón Romero, achegouse á zona. O proxecto, cun orzamento de preto dos 4 millóns de euros, suporá a transformación integral do centro cultural, ampliando a súa superficie ata os 3.000 metros cadrados para adaptarse ás novas necesidades do Boiro de hoxe. Esta semana vai cumplir o mes que empezaron estas ansiadas obras de rehabilitación e ampliación da Casa da Cultura, unha obra moi demandada que vai darlle un plus, non, ao que é a programación cultural no noso concello, onde dentro do ano 2019 incrementamos máis dun 200% esa programación cultural, e isto vai ser pois a guinda do pastel, non? Unhas instalacións que foron feitas tamén por un goberno socialista alá en 1988, que cumpleu unha función moi importante a nivel cultural en Boiro durante estes 40 anos, pero bueno, que era unha instalación xa neste momento obsoleta para este siglo que estamos vivindo, donde o auditorio non cumplían as condicións mínimas para albergar todo tipo de actividades culturales, e tamén, como non, por capacidade, non? E basicamente ten dúas partes, unha parte de obra nova, que va a ser o auditorio como peza singular para dar servicio a as novas necesidades que ten Boiro a población, como xa comentaba o alcalde, e a outra parte é a rehabilitación de todo o que era o antigo edificio, a parte que non é auditorio, que se transforma nun espacio, unha biblioteca pensada onde abra unha parte para libros, como entendemos todos, pero hai unha parte para xente nova, para novas tecnoloxías, para ter informática en espacios, ca calidad necesaria. A reforma do edificio conta cunha axuda de máis de 1 millón de euros do programa de impulso á rehabilitación dos edificios públicos do Goberno do Estado. Hai que reconocer que o PIREP, que leva deixado en Galicia 50 millóns de euros, neste caso en concreto aporta 1,5 millón de euros. E aporta 1,5 millón de euros para unha desas obras que fai falta para este Boiro do ano 2025. Un Boiro donde se exixe ou necesita ou require unhas novas instalacións además que sexan moi respetuosas co que é o medio ambiente, donde haxa unha eficiencia enerxética que é a que vai ter este edificio, e polo tanto, cada vez que Boiro solicita ou demanda a colaboración do Goberno de España, aquí estamos. Durante a súa visita a Boiro, o delegado do Goberno puxo en valor tamén os fondos que o Goberno do Estado destinou nos últimos anos ao municipio, que cifrou en máis de 3,6 millóns de euros, con actuacións destinadas á modernización do centro comercial aberto, o impulso á digitalización do plan único e a súa eficiencia enerxética a través do IDEA, ou a dinamización turística, co plan de sostibilidade do Barbanza, entre outros.